Aínda que en Ribeira se preparaban para a celebración confiados nunha boa actuación da súa veciña máis ilustre, ao final non puido ser. Aínda así as sensacións que se viviron na praza do Concello, onde se habilitou unha pantalla xigante para poder seguir a final de triple salto, foron boas. E a xente que se achegou disfrutou moito coa participación de Ana nestes mundiais, e non parou de animala en todo momento. Cun salto de 14,47, o seu mellor rexistro na final, a ribeirense estivo lonxe de pelexar polas medallas. Ao final rematou nunha máis que meritoria sexta praza. A vitoria foi para a súa compañeira de adestramentos, a venezolana Yulimar Rojas, que conseguiu a medalla de ouro cun salto de 15,37 metros, a tan só 13 centímetros do récord mundial. Agora haberá que agardar unha nova cita, xa o ano que ven. A atleta barbanzá se a respetan as lesións e intentarao, e seguro que polo seu empeño non será.